Pois Lucía, entón. Lucía e Antonio. Os oídos tres ali que hai sitios de sitio. Oídos tres. Bueno, eu conto vos brevemente a contestar aquí. Estas tres personas veñen dunha aldea que se chama Moreira de Donís. De Donís, Concello Cervantes, sonaba moito máis Piornelo, porque Piornelo é outra aldea da mesma parroquia, famosa por as súas pallotas, que tamén en Moreira Moreira, non? Entón hai como 25 anos ou casi 30 fixéramos aí un pastizal a 1300 foi unha parroquia que con moitas populación terriblemente con moitas pendientes, non? E é un sitio que eu que perdí na pista hasta que o ano pasado nos convidaron a tomar un churrasco a Víctor e a mí e quedei sorprendido do que ali pasaba. O sea, aquilo que lles prepararon 100 hectáreas aproximadamente, non? O pai de Ceferino era daquela sería un monte veciñal, porque xa digo, o resto é todo moi pendiente. A minha sorpresa foi como están manejando o monte. O monte maneja en común, como é a zona que é máis xa onde se poden recoller a erva seca e o silo contratan unha empresa que lle fai todo e a veces tamén un sistema de integración, 6 exportacións independientes, pero unha boa parte do seu traballo en común, e aí está a súa fortaleza. Todo aquilo, pois, ten outra ventaxa. Hai, entre outras cousas, conservan o mellor a cebada que hai probablemente en Galicia, non? Que é unha zona de acebos que ten meses de baixo e non de salud, prácticamente, de noite. E entón, Lucía forma parte dunha cooperativa que se chama Carqueixa, que todos os Cervantes, e Lucía traballa na cooperativa e Antonio, nese momento, é o presidente. Estamos falando de unha das situacións extremas, como pode ser, non sei, por exemplo, aquí, Vilarmel, ou zonas como a Seara, que pasou en Cervantes? Pois que non houve candeiras como aquí, entón, a actividade agrogandeira conservose bastante importante. Cando cuidadas. Bueno, pois, moitas gracias, Eloi, gracias a todos e a todas por estar aquí. Non se oi? Sí. Pois nada, digo que moitas gracias, Eloi, pola presentación, xa casi dixeche todo, agora xa pouco máis nos queda de dicir. Pero bueno, gracias a toda a organización do evento por querer contar con nós e nada, esperamos que casi van falar eles todo, eu só vou poñer un pouco a presentación da historia, pero despois os que saben do manexo son eles. Entonces, nada, eu son Lucía, como ben dixo Eloi, son tamén filla dun dos gandeiros de Moreira e ademais traballo na cooperativa Carqueixa. Pois nada, poñervos un pouco en situación de onde estamos. Estamos na Serra dos Ancares, xusto no límite con León, a nada, bueno, ao lado de Piornedo, se máis ou menos conocedes. Canto hai a Piornedo? Nada. 3 kilómetros. 4 kilómetros. Nada, somos gandeiros de alta montaña, claramente. Os nosos pastos e os nosos montes están entre os 950, bueno, algo menos, os da baixo, entre os 800 metros e os 1300 metros de altitud. Somos gandeiros de alta montaña, produtores de todos, certificamos con carne de ternera gallega suprema. E, bueno, un pouco o espírito, tanto... Eu vou falar un pouquiño da cooperativa, así moi breve, que non é o tema que nos compete, pero, bueno, ao final é un pouco o fin, tanto da cooperativa como da xestión que teñen eles do monte e do ganado, é asociarse.
traballar en conxunto e cada un aportar o que pode, e isto a min faime sentir sempre moi orgullosa, porque creo que é algo moi particular da xente da montaña, que non sei se por necesidade xeográfica ou polo que sea, que xeralmente necesitamos uns dos outros, e iso seguiuse mantendo, e reflíctese tanto na cooperativa, e por iso funciona ben, como na súa mini cooperativa que teñen eles montada. E nada, vou explicar un pouquiño. A Carqueixa fundouse no 94, é unha cooperativa de gandeiros de carne vacún, fundouse en Cervantes e Navia, agora estendeuse a Nogais, Baralla, Fonsagrada, bueno, somos 215 familias traballadoras, somos bastantes para ser unha zona que a población que temos, e 7 persoas traballando na xestión da mesma. E, bueno, estamos ali nos Ancares. E nada, o que nos define un pouco, do que tamén me gusta sempre falar, é da posta en valor que fixemos a partir do ano 2019. Deixamos de ser simplemente unha cooperativa na que a xente compraba e vendía en común, para ser unha volta á autoestima nosa, na que se recuperaron os canales de venta, se creou unha marca que é o Sabor dos Ancares, na que se vende agora mesmo xa o 70% da nosa produción directamente do produtor ao consumidor. Isto foi un punto de inflexión. Dixemos que tiñamos 7 persoas traballando, antes había unha, agora somos 7 e vamos medrando. Apostamos pola calidade do noso. E, bueno, tamén moitos non moitos, pero varios dos socios da cooperativa, entre eles Antonio del Pueblo, seguimos practicando a transhumancia, que cada primavera collen as súas 200 e pico vacas e lévanas para os montes que teñen alquilados en León, montes que foron abandonados, porque ali sí que a actividade gandeira deixou de ter peso. Eles alquilan eses montes e pasan as vacas desde Galicia para León, e ali están toda a primavera hasta que empeza a vir o mal tempo e as neves, e agora neste tempo xa as volven para casa. E, bueno, agora vou vos deixar que eles vos expliquen como é a súa xestión agrogandeira. Non sei se Toño ve, para que podo xirar un pouco. Sí. Para que eles vos expliquen como é o manexo. Sí. Se queres acercalo. Como é o manexo, porque ao final eles son os que saben. Hola, bons días a todos e a todas. Porque non se oi moito polo micro, non? Bueno, aí estades vendo as imaxes do pastizal, que temos un pastizal en común aí no pueblo. Esta foto é do pastizal. Témolo pastizal todo en común. E, bueno, somos 6, xa o explicou Eloi, 6 casas habitadas logo. E os 6 veciños temos o pastizal en común. E, bueno, a xestión que facemos, aparte de ter as vacas ali, bueno, o manexo que temos cas vacas ali, temos desde a primavera nos pastizales, bueno, os que facemos logo, os que segamos, pois segámoslos no mes de julio. Bueno, que as fotos vámonos pasando. E vemos as vacas no pastizal. Bueno, fixemos tamén o Puma,
comprar a maquinaria en común e para recoller o pastizal. E o que facemos todos os 6 veciños, temos as ganaderías individuales, cada un. O único que temos en cooperativa é o traballo e a forma de manexo do ganado todo en extensivo. Podes explicar un pouco? De pastizal temos unhas 100 hectáreas, 60 hectáreas que son as que manexamos para secar e o resto é de pastoreo. Hola, moi buenas. Vamos a ver, aquilo montámoslo gracias á axuda de algo a xente que nos informou, que algúns que están aquí presentes, que se non estaríamos onde estamos. Empezamos con 8 comuneiros, agora quedamos 6, que penso que para un pueblo de montaña como somos nos que é un gran logro e na situación que está Galicia. Temos unha parte moi grande de pinos, 200 hectáreas, 60 bidueiras, 250 de carballeira e despois 80 hectáreas de prados, que os prados sí que cada un ten os seus. E o que conseguimos, pois, bueno, entre todos levar o mellor posible, axudándonos día a día, porque é como se fóramos unha gran familia. Levamos 30 e pico anos manejando isto e, bueno, hai problemas como en todos os lados, pero vamos salindo adiante e penso que o que queira vir ali, invitámosvos a que nos veñáis visitar e espero que guste. Que despois de 20 e pico anos que veña lo e que lle pareza ben, pois é unha alegría para nós. E, bueno, teremos fallos como todos. Antes había moitos incendios, agora, gracias a Dios, pois non hai. Algo estará pasando ben. Explicáis un pouco como O primeiro recollámonos a erva, pero claro, se recollías esa non se facía outra. Ahora contratamos unha empresa que nos fai os traballos e cada un recolle a súa. E así traballamos todos. E así traballamos todos. Vamos, recolledes e despois repartimos. Repartimos, sí. É como se fora os beneficios repartimos todos igual, e os gastos igual. E axudámonos e traballamos todos en unión, e, bueno. Si, os fardos repartímolos porque cada un ten, como ten a súa ganadería, pois... Sin isto non existiría hoxe Ninguna explotación. Moreira, non? Non. Non, ninguna explotación ali. Ningún. É o que estou dicindo, no 80 e pico, cando se empezou con isto, eran 8 comuneiros, hoy quedamos 6. E hai xente nova, o máis novo ten 30, ao redor dos 30, non nos ten 28, 29. 28. Os outros xa vamos máis maiores, xa vamos máis cascaos. Pero bueno, intentamos sobrevivir. Claro, e que senón había que andar con esas serras. Ainda se anda algo. E non hai quen poda. Isto levanos a que teñamos moitas vacas desde o mes de maio hasta outubro ali pasteando sempre no pastizal. Non hai que andar cambiándoos cada día, creo que nos pasaba antes que tiñes que andar cada día para unha finca. E para manexalas facemos falta 4 ou 5 personas, pois así están ali, alivianos moito. Senón non se podría ter tampouco a cabaña que hai. Se non fora o pastizal tampouco poderíamos... Non estábamos ali. Porque isto vai enganchando, aunque non é productible, pois unha cousa vai enganchando. E despois, como entre nós nos estamos facendo os traballos entre todos os veciños, pois iso tamén anima un pouco a... Si temos que facelo individual ou partir o pastizal, non sería viable. Non, volvería a monte, sería imposible.
Ainda ahora están para facernos un tramo novo, outras 10 hectáreas, porque ali temos Renatura, temos o problema que non podemos facer máis de 9 hectáreas e pico. Temos todas as provincias que pode haber. Pero non lles facemos caso. Pero bueno. Non, facerlo hai que facer, xa é un caso. E fidos en 4 etapas, foi feito, o pastizal. Empezar así con os 25, despois 30 e pico, e despois unhas 16 ou 17. E agora van outras 13, non, outras 10 e outras 10. Deixade alguna para outras zonas tamén. Non quitamos outras zonas. Estamos dispostos que dían para todos. Tamén hai moitas zonas que fixeron están de monte. Porque nos facer os cierres, ese hai moito cierre. O monte temos o cerrado perimetral todo ao redor. Houve moito traballo que facer detrás desto. Moita unión, moitas discusións. Porque é como nunha familia. Ahora a administración, o que nos están facendo ahora, cerráronlo eles, limpiaron un pouco. Pero os que fixemos hasta ahora, tivemos que facernos todo o traballo. Eles só puñeron o diñeiro das máquinas e todo eso, pero o resto vou facelo todo a mão. O que ten mérito é a comunidade que estades creando e o aproveitamento que estades dando. E encima o enfoque do cooperativismo, non ten que facer inversións de maquinaria que tamén é moi importante. Sí. Bueno, inversión fizemos compraras un equipo bon, bueno, foi subvencionado, pero fixeras unha inversión que igual vale 200.000 euros, se o vas comprar novo. E temos, bueno, ali un refugio tamén, que antes era unha antigua cabana de pastores, e agora tamén o utilizamos para outras cousas. A historia da cabana. Si a conto, porque isto nunca o fixemos en ningún outro sitio, non? E a mí aquilo parecía un disparate. Pero en cambio sí ten sentido. Eso é o que une a xente. Sí ten sentido porque era reproducir de alguna maneira o que había, só que agora está moito máis cómodo. Pero, bueno, esta había ni siquiera va a estar tocando. E a mí xa digo, parecía un disparate, pero agora vexo que con esa distancia que hai desde as casas de Moreira ao monte, o sea, necesítase algo deso para poder refuxarse, para poder traballar. O sea, foi un acerto. Eu consideraba ao principio de bueno, pero foi un acerto. Aparte, nunha comunidade tamén ten que haber un espacio. Sí, despois, bueno, se foi un día da churrascada, porque a miña idea, claro, o que pasa que non está para entenderlo todo, era que o que exactamente o que están facendo, pero sin que ninguén lle lo dixera. Bueno, suxería, bueno, as zonas máis pendientes, podían ser as zonas de inverno, porque arriba é moi difícil manter os animales no inverno, é moi difícil. Non se pode. É moi alto. E está facendo eso. O sea, estas zonas están moito máis protegidas, hai árboles, hai a propia montaña protege, que estamos facendo. E eu creo que é un modelo que se podía seguir en parte destas montañas, non? Cal é o problema? Que aquí en moitas comunidades non quedan ni 6, ni 8, ni nada, non queda ningún, ou queda un, ou queda tal. Que haxa 5, 6, 4, é moi importante. Pero o enfoque ten que ser ese. Porque recurso hai. Pero, Eloi, eso tamén é gracias a ti e a Víctor, que está aí tamén detrás. Si vos daquela non empezarais a apoiarnos algo, tampouco entendes. Tampouco estaríamos aquí. Fai moita falta xente como Sí. Aparte, ainda así dice que se jubilou, pero o asesoramento é fundamental. Ten unha experiencia que debería non te pode jubilar. Bueno, isto temos que ir. Sí, non lle deixo. É unha comercialización que é un punto físico ou... Temos unha páxina web e un punto físico. E tamén vendemos os comedores de Inditex, de Coruña e Arteixo.
E, bueno, Aí- para que vexades aí tedes- o pastizal cando O pastizal está a 1300 metros, o punto máis alto. E, claro, aí cando neva, neva moito. Aí as vacas non nas temos Todo ano. non nas temos todo o ano, baixámolas e dámoslle os fardos que recollemos ali, pois dámoslle abaixo, na parte baixa. Bueno, e aquí é o que explicaba Eloi, un pouco das zonas máis baixas de refuxo, que é onde se teñen... máis alto, máis alto. Que isto é o que comentaba Eloi, eso, que estas son as zonas máis baixas onde pois eso, nos meses de inverno se poden ter as vacas están máis resguardadas. Esta é a zona por onde se vai ao Cebal, porque sí que é precioso, e tamén outro dos aproveitamentos que se fai do monte é o andar por el, que tamén é, creemos que é moi importante. Tamén setas, tamén hai na zona de Pinos, tamén facemos aproveitamento de setas, e nas zonas baixas de Souto, e, por suposto, os aproveitamentos para quentarse no inverno da leña. E nada máis, sin máis... Non sei se tedes alguna pregunta ou se queréis saber algo máis ou se les queren seguir... Temos ronda de preguntas despois ao Despois da rematar. ronda de preguntas, Ao rematar bueno. todas.